tal? Como estades? Bueno, compañeiros, moitísimas gracias por participar nesta reunión da Comisión Europea. Antes de nada, quero felicitar particularmente a Dinamarca porque nos trouxo unha caixa de galletas. Un aplauso, por favor, para Dinamarca. Gracias. Bueno, veña. Comed as galletas rápido que hai que meter as cousas de coser na caixa. Sí. Veña. Bueno, Dinamarca, así como che digo o bo, tamén che teño que decir o malo. Porque non sabía eu esa historia de que Groenlandia era vosa. Fua, pero eso non o sabíamos nin nós, Eso, deso que está aí apartado, non sabes que o tes, non? Bueno, pois... Pero resulta que é nosa, sí. É vosa, non? É nosa. Pois vai a perrencha que collestedes con Groenlandia. Vas nos meter en guerra con Estados Unidos. E ao final, por un cacho de xeo. Bueno, pero é o meu xeo, entendes? É meu. Bueno, A ver. É auga. Quero dicir, o xeo é auga, E ti xa sabes como se pon Trump. E non me importa nada que non lle dou Groenlandia a Trump, que se poña como queira. Bueno, non Que teño fales as focas moi ali. alto. Teño as focas ali, ademais. Non fales moi... É Trump. Teño que... É Trump, Colle ti que quere falar contigo. Hola. É usted o presidente do mundo libre? Non. Ah, bueno. Pois veña, que pase, veña. Que era o americano? Era un cidadán. Un Un? cidadán. Que é iso? Paisano europeo que sei que quere falar con nós unhas cousas, non sei. Ah, e dice que pase? Un cidadán? Sí. E seguro que nin votou nas europeas. Facede que traballades, por favor, Estamos en Bruselas, papá, na Unión Europea. Estamos xa chegamos. Me alegro. Aí está bien. Non fales moito que non leva o micrófono. Buenas tardes ou buenas noites, porque claro, aquí en Bruselas como cenan ás 5, por ustedes xa é buenas noites, non? Usted é? Usted é? Massimino Pérez, de Santa Comba. Pero de Santa Comba da Coruña, Non Santa Comba de Bande. Santa Comba de Bande é onde está a iglesia dos visigóticos. Saben a iglesia? Aí ten a iglesia dos visigóticos, non sei se a conocen ou non, non sei. Non. É preciosa a iglesia, é preciosa, porque tú chegas á iglesia e tú chega o coche chega á porta da iglesia. E tú chegas... É verdade ou non é verdade, papá? Tú chegas en Santa Comba de Bande. Tú chegas co coche á porta da iglesia. E chegas co coche... á porta da iglesia, aí está. E na porta... E na porta da iglesia está un papel co teléfono dunha señora. Tú chamas a ese número e ven a señora desde a casa e abre xa a iglesia a señora. ¿Dónde ves eso aquí en Bruselas? No. Venancio, poñelle o micrófono a este home que me ten boa pinta. Poñelle o micrófono. Sí, papá. Poñe o micrófono.
Podes poñer o micrófono. Pois, se non queres falar, non fales. Pero tú o micrófono leva que tú estás en Bruselas, na Unión Europea. E tú cotizaste toda a vida como un desgraciado para estar agora cobrando 500 euros. Me cago na mano. Nada de nada. Aí está. E eso, e a señora ven ali, ven da casa, ven da casa e abreche a iglesia a señora, ten ali un número na porta. Pero, vostede exactamente, Sí. que fai aquí? Eu viña falar con a jefa, que é von der Leyen, non? Von der Leyen. Que é usted, von der Leyen? Sí, son eu. Que pelo, me cago en la mano. Ten a cara metida nunha cueva, Tamén é curiosidade que usted que fai leyes chamase von der Leyen. Sí. Se fixera pan, sería Van der Panel. No, claro, pero como fai ley, van der Leyen. Fai legge, sì. E canto tamén. Teño que dicirlle unha cousa, señora von der Leyen, millora, gana moito máis usted en persona. Sí, señora. Moitas gracias. Como se nota que está rascándose todo o día, eso fai moi bo cutis, Vostede votou nas eleccións europeas? Como? Si votou vostede nas eleccións europeas. Votamos na selección. Claro. Nah. Sí. No, como que non? Polos Toni? verdes de Luxemburgo. Como que dá? Sí. Vamos a votar nas eleccións europeas. Gracias, non está aí. En España non votará. Joder, o español nin veu. O tipo non veu nin o español. Nada. Pero habrá que ter cara. Votou Oito. vostede nas eleccións, sí ou non? Non votaba. E ten os santos huevos de presentarse aquí. Que quere? Así de grandes. O peor é que se estuviéramos na Unión Europea facía igual. Contolle, eu viña porque quero comprar un coche. Un coche. Sí, un coche. Ah, e que nos quere a nós? Que ten que ver eso con nós? Contolle. Que meu pai, Agustín, Respondo eu. Aí está. Por el. meu pai... Eso me fillo. Ahora, meu pai, cando nacín eu, o mismo día que nacín, aos poucos días de nacer, comproume un coche. Para cando eu tuvera 18 anos, xa tuvera o coche. Xa o comprou antes para compralo máis barato. E eu naceu o meu fillo agora. O meu neto. O seu neto naceu meu fillo. E eu quería facer o mismo, como fixo o meu pai. Sí, señor. Comprarlle agora un coche ao neno para que dentro de 18 anos Sea como pai. Ustedes entenden ou non? Meu pai... Meu pai comprou o coche cando nací. Un Ford Escort. Un Ford Escort preciosos. E aos 18 anos, cando quitei o carnet, collín o coche e valeu perfectamente. Entón eu quero saber agora, que coche lle teño que comprar ao meu fillo para que dentro de 18 anos poda andar con el. Pero non entendo pa que lle quere comprar un coche ao seu fillo. Quero decir, porque non o leva ao seu chofer. Para non andar a pé. Para non andar a pé, en coche. Bueno, está ben, ten razón. Para non andar a pé. Pero por que non o leva ao seu chofer? Que chofer? Cando teña o neno de 18 anos, por que non leva ao chofer? Para que chofer? O chofer que... Presidenta, a ver, a xente normal non ten chofer. A xente normal non ten chofer. A xente non ten chofer? Non ten. Dios mío, e como viven así, Dios mío. Así está Europa, la madre que me parió, de verdad, E contolle, fun ali ao taller de confianza de Milucho. Milucho era de novo, ahora colleu kilos, ahora é 1008. Ahora pois ese grande. Entón dixe, Milucho, que coche che compro? E dixome el, que cho digan os de Europa se teñen collós, que cho digan el, vai talí a Europa, que cho diga eles. E aquí estamos, en Europa. Ajá.
Para que nos digan que coche hai que comprar. Señor, sinto moito, pero que aquí non coñecemos nin a ningún milucho, nin a ningún milocho, nin nada polo estilo. Oi, pois ele acórdase moito de ustedes. Ah, sí? Todos os días, me cago en la madre que los parió, este parió, sí. Acórdase moito de ustedes, das súas nais, moito, Mira, vou chamar ahora xa a Milocho. A quen? A Banealle un pouco. A Milocho. Milocho! Milocho, que tal? Sí. Sou Massimino. Mira, estou aquí con meu pai, que dixeche, cando fun ao taller o outro día que me dixeche tú. Se queres saber que coche tens que comprar, tens que preguntar aos sinvergüenzas de Bruselas. Estou aquí. Como queron falar, Milucho? Como queron falar? Joder. Pois agora xa está aquí. Estamos aquí en Bruselas, falando con von der Leyen. Sí. Meu pai ben, quedou un pouco afectado do viaxe. Parece que lle vai a cabeza. Nada, chao, Milocho. Que lle dixo? Cortélle porque empezaba a falar de ustedes e iba un por la línea e mellor así. Bueno, que me dicen entonces? Vamos a ver, Eu quero unha solución. Como se chamaba isto? Europa. Ciudadano. A Ciudadano. Señor Ciudadano, non se preocupe. A verdade é que nós somos Europa e temos Claro. a obliga de dicirlle que coche ten que comprar. Claro que sí. Moi bien. A verdade é que sí. Pois cando que ella. O que? Vai me dicindo, estou esperando. No, pero a ver, a modo. Quero dicir, isto é Europa. Primeiro temos que facer unha comisión que estudie o problema e despois analizar os resultados. Expliqueime? Sí. Moi ben. E iso vai tardar moito, para cando pode ser eso? Pois eso, que sei, día arriba, día abaixo, mediados da semana que ven. Mediados do 2036. Mira como mira o alemán, cabrón, mira como mira para nós. Debeu papar o español, que razón, mira, pois xa verá cando lle conteu a todo o mundo que en Europa non teñen nin idea que coche temos que comprar. A ver, porque nos andan mareando de arriba para baixo. Temos que aplicar medidas de choque. Medidas Vale. de choque, Que levante a man todo o que teña unha idea, por favor. Vale. O español nin veo, que quere que faga? Vale. Veña, Dinamarca. Híbrido. Híbrido. Francia. Eléctrico. Espere, híbrido. Espere. Eléctrico. Híbrido. Que dixo Francia? Eléctrico. Eu francés non teño visto un mimianzo algunha vez. ¿Tiene usted? ¿Tiene usted casa en Vimianzo, familia o algo? No. Ah, no, pues parece ser un Macron. Italia. Enchufable. Enchufable. Híbrido. Espera, híbrido, eléctrico, enchufable. Vale. Alemania. Alemania, Autónomo. Autónomo. Bueno, España nada, ¿no? No, nin veo. Eso No, nin vai España facer. nada. Pois nada, está decidido. O coche que ten que comprar vostede, o coche que vai dominar Europa Sí, agora claro. mesmo, Creo que cando o cativo teña 18 anos... efectivamente, vai ser o híbrido eléctrico enchufable autónomo. 12 points. Híbrido Eléctrico. eléctrico enchufable Acordaste? autónomo. Vai para Milucho aí, vai. Híbrido eléctrico enchufable autónomo, vale. Por fin, hombre, por fin. Vai levar unha Xa alegría está? Milucho cando lo vexa aí, que tal? Veña. Nada, pues venga. Mima. Collan se non colle meu pai. No. Vale, tranquilidad, no pasa nada, ¿eh? No pasa nada. É que de seguro... Unha cousa, antes de que Dígame. colle. O sketch non pode durar máis que o programa, Vale, digo venga, iso. baja. ¿Sí? Dígame. Sí, vale. Sí, Juana, sí. Juana, Sí. Claro que sí, no. No se preocupe, señor, claro. Debe ser. A sus órdenes, claro. Sí, venga. para entrar. Efectivamente, tuve que apretarlle as tuercas, pero ao final chegamos á conclusión de que coche a gasolina. Non pode ser. Non pode ser.
Non pode ser. Nada, non pode. Pero como gasolina? Como me cambia ahora a gasolina se me dixo eléctrico eléctrico tiña receta? Teña receta, sin a receta. Ese testigo. Se me dixo híbrido eléctrico enchufable autónomo. Porque me acaba de decir Trump que atopou unha animalada de petróleo en Venezuela. Por casualidad, atopou ali. Atopou, ¿no? Carai, que suerte tuvo. O te iba andando por Venezuela e dixo, ostras, casualidad, petróleo é aquí. Lo tienes crudo. E díxome que agora vai invadir Texas. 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 Pero Texas non é... Presidenta de que Texas xa é del. Texas xa é de Estados Unidos. Bueno, pero él tanto lle ten. Ah, da igual, para arriba, que Él vale. entralle todo. A partir de ahora solo quere coches a gasolina, ¿vale? Pero isto non pode ser. Ou se aclaran dunha vez ou cambian máis de opinión que a Aitana de mozo. Eso non pode ser. ver. Claro, é Non verdade. pode ser. Xa está todo. Vou facer unha cousa. Vamos. Ou se me dá unha solución ou encadena meu pai á mesa No. e queda aquí encadenado hasta que iso a solución. De aquí non sabe. De aquí non sabe. Encadeno. Quedas aí encadenado. Deixo que... Íbonigo. Mi madrina. Ai. Veña, Encadeno aquí. para. Encadeno ao vello, No, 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 no. Imos facer unha cousa. E ganamos todos. No, imos facer unha cousa. Papá, quédate aí. Séntate aquí no de España, por favor. No despacho. Que despacho? No de España. Mundial, a ver, hai claro que españoles. Hala, Mire, perdone, vai levar usted o meu coche. No, Sí. pero tampouco No, no, quero. no, no. Vai levar o meu coche. No, pero tamén me Von der dá... Leyen é así, dá todo Pero como- polos europeos. Pero tamén me parece abusar. Non é abusar, vai levar ao meu coche que leva toda a vida sendo igual, o consumo mismo, non cambiou para nada o modelo, non cambiou absolutamente nada. Leva toda a vida así e seguirá. O sea, un modelo de coche que sempre foi igual. Sempre foi E igual. non cambiou nunca. Nunca cambiou. É un modelo que Bueno, nunca pero cambiou. ahora no futuro cambiará. No, no futuro non vai cambiar. É Vai ser é un igual. coche espectacular que foi O sea, sempre un coche igual. que era igual hai 20 anos E é igual que vai agora. ser igual dentro de 20 anos. Correcto. Sí, sí, ese é o meu coche. Vai no levar usted. E que coche é ese? Pois aquí o ten. Como pode ver. Que lle parece? Pero este coche... Este é un coche de choque. No, Agora xa dixo usted que eran medidas de choque. medidas de choque que temos que tomar aquí na Unión Europea. Bueno, que lle parece? Eu deixollo sin problema ningún. A ver se sei andar nel porque xa non sei isto, por exemplo, onde leva a chave? Ah, A chave. Onde está a chave? que chave. A chave do coche. Isto funciona con fichas. Acabamos! Madre mía! Pero canto durou estes que? Que hora é? Puxestes o micro a teu pai e non dábamos salida. No, del. eu, según estaba dicindo, poñerlle o micro a este home, xa me estaba arrepentindo. Normal. Donde vai? Matástelo? Está aí? Onde vai? Xa se sentou! Ponte de pé! Que bueno, tío, Espectacular. Ás 10:21 minutos da noite.